por nós tamén Duarte Galván, o noso compañeiro, e hoxe, que estamos no Día Nacional do Trasplante, saudamos a Tomé. Moi boa tarde, Tomé. Encantado. Tomé, estás trasplantado de corazón dende o ano 2013. Correcto, desde xuño de 2013. Fuxe trasplantado moi novo. Sí, con 32 anos. Como te atopas agora? Perfecto. Moi ben, pois nos alegramos moito. Pois, de contado, Tomé, contanos a súa experiencia como trasplantado de corazón, pero antes pois ver como funciona o sistema de doazón e trasplantes en Galicia. O ano pasado realizáronse 429 destes procedimentos cirúrxicos e é todo un récord. Sempre adoitamos dicir que as segundas partes non son boas, pero só hai que acudir aos datos. 429 persoas en Galicia recibiron un órgano no ano 2025. Récord absoluto desde o inicio do programa de doazón e trasplante en 1981. A taxa de doazón acadou este ano pasado tamén a porcentaxe máis alta da súa historia, con 143 doantes de órganos cadáver na nosa comunidade, superando así as recomendacións da Organización Nacional de Transplantes. O ano 2025 fixo que desas 429 persoas transplantadas, 229 vivan cun ril novo, 116 cun fígado novo, 51 cun novo pulmón, 26 persoas cun corazón novo e 7 cun novo páncreas. Porque ás veces as segundas partes non son o final da historia, senón o verdadeiro comezo dunha vida nova. Que bonito, Así é, a generosidade de outras persoas e a sanidade pública, por certo, as unidades de trasplantes en Galicia son do mellor que hai, brindan segundas oportunidades como a que lle deron a Tomé. Como foi o teu caso? Pois mira, o meu caso foi, como dixemos, no ano 2013. Eu din que foi algo vírico, vale? Entón, din sempre que podía ser por o tema dunha gripe mal curada. Eu sei que en decembro de 2012 o que tuve foi unha febre moi grande de 40 para arriba. Estuve como 2-3 días na cama cuidando esa gripe, non? Pero resulta que a finales de xaneiro eu seguía botando flema con un poquinho de sangue. Eu son tozudo. Nunca quixen ir ao médico, non? Pero sabemos como é unha mamá. Benditas mamás, porque grazas a ela fuche ao médico. Correcto. Entón, veume que tiña esa flema con un poquinho de sangre e mandoume ir ao hospital para que me viran. Porque me dixían, ti tes neumonía, non sei que, non sei que. E resulta que non era neumonía, sino que me sacaron a placa ao peito e viron que tiña o corazón demasiado grande para a miña edad que tiña. Entón, claro, había que averiguar a ver o que pasaba. Entón, ingresarme e dixerme que tiña o corazón demasiado dilatado e que tiña unha miocardiopatía dilatada, bastante severa no lado esquerdo. Derme 3 oportunidades, 3 solucións, vamos. Unha é que eso revertira, volver á súa posición normal, outra é que se quedara estancado, ou a terceira opción acabaría en trasplante. Guau, e ti, a primeira vez que escoitas Tomé a palabra trasplante... Claro, diste, hostia, trasplante. Como quedas? Como que trasplante, sabes? Pero claro, que pasa? Que van pasando os anos. Pasaron 2 anos e dinche, isto xa non vai revertir. Pasa despois, di, a ver se vamos conservalo. Pero resulta que o corazón vai a peor. E seguías tendo achaques durante estes anos, entendo. Entón, un dos achaques era taquicardias. Entón, que pasaba? Que me provocaban taquicardias, e ao provocaban as taquicardias, eu caía ao chan. Pasaba de estar 60 pulsacións por minuto a 250. Claro, a sangre non pasaba a cabeza que fai é cortar o riego e caes ao chan. Entón, claro, estás inconsciente. Hasta que volva a latir outra vez ben. Solución, que me meteron un DAI. O DAI é un desfibrilador automático implantable. Entón, o que fai é como un seguro de vida. Claro. Ante esas situacións dache como unha pequena descarga ou algo semellante, non? Para, de alguma maneira, volver a recuperar o ritmo cardíaco. Cando ve que hai algo anormal, avisa e dai así un chispazo. Hasta que ve que o corazón non fai caso, dai un golpe fuerte para que volva ao seu ritmo normal. Pero a cousa non quedou aí. Entón, claro, o corazón cada vez iba peor e que pasaba que me encharcaba os pulmóns.
Entón, claro, eu tiña líquido nos pulmóns. E chegou un momento que dixeron, mira, non podemos perder os pulmóns. Entón, hai que facer as pruebas do trasplante. E nada, era en novembro, concretamente no ano 2012, que me fixeron as pruebas do trasplante, era apto para facer o trasplante. E canto tarda en chegar ese novo corazón para ti? A min tardoume máis ou menos de 7 a 8 meses. Como viviche eses meses? Buf, faixe duro. Faixe duro porque ti date conta que a consecuencia da miña felicidade eu estou deseando, entre comillas, a morte de alguén. Buf, que duro eso. É que claro, é o que apuntaba Juan, Pero chegabas a pensalo dese xeito? Sí. É sempre o digo. É normal, que tes que pensalo, senón como chega o corazón? Claro, sempre o digo, gracias a unha amiga miña que é profesora lá en Mosía, que se chama Luisa Gerpe, sempre me dixo, mira Juan, as mortes que podemos aproveitar, aproveitémolas. Así que, por eso non te preocupes. Ademais, vindo dela, que a pobre tuvo unha irmán que tuvo así un accidente, tal. E con esas palabras eu foi cando empecé a cambiar o meu chip. Porque ti sentíaste culpable nesa espera? Sí, hasta ese momento. Pero despois, unha vez que me dixo as mortes que podemos aproveitar a partir de aí, a mentalidade se foi cambiando pouco a pouco. Despois, claro, chegan Navidades, porque claro, eu entrei na lista en noviembre. Chegan Navidades e diste, habrá algo. Chega Xaneiro, Reyes, todo, habrá algo. Porque canto tempo... Non o sabes. Claro, ti estás agardando. Ten que ser o perfecto. Además, a mí xa me dixeron, Juan, ti eres novo, tes 32 anos e necesitamos o corazón perfecto para ti. Que tiña que ter ese corazón? Pois as medidas perfectas, para as válvulas, os tamaños... Que coincidira. Bueno, e o tratarse dunha persoa tan nova que a súa obsolescencia non fose moi curta, é dicir, que fose un corazón que che permitise vivir aínda moitos anos. Entendo que non é o mesmo trasplantar a unha persoa de 30 anos que a unha persoa máis maior. Correcto. Efectivamente, así é. Pero xa te digo, faixe duro. E como chega ese momento no que tes un corazón, como te avisan, como é ese proceso? Na maneira que menos o pensas. É o que estaba dicindo, plan... Pensas que vai ser un día destes especial como Semana Santa, Carnaval ou tal, e chamanche un día, calquera, un sábado, ás 2 da tarde, chamaron por teléfono, e colleu na miña nai e di, escoitao a miña nai de, octava planta. E vou, na mesa xa para comer, e nada, xa non comí nada ni nada, xa me dixeron que tiña que ir para a Coruña, que fora modiño, tal, e que nada, que me esperaban alá. Bueno, chega esa boa noticia, pero realmente agardábache unha intervención moi complicada que lamentablemente non todo o mundo supera. Non só iso, senón que ti chegas ao hospital e no hospital se teñen que confirmar se o corazón é para ti ou non. Porque eu cheguei sobre as 3:30 a Coruña, porque me operaron no Choac, e resulta que hasta 7 da tarde non me confirmaron que o corazón era para mí ou non, ou se era válido. Entón, unha vez que me confirmaron, veo un cirujano falar comigo, e nada, o que me dixo é, sabes o que che vamos a facer? Mirou así para min, tal, e dixen, sí, un polo outro. E cambiar un polo outro. Sí, soa fácil, pero te falamos dunha operación moi complicada onde en determinados minutos da túa vida está bombeando por ti unha máquina, non? Entendo. Sí, no meu caso creo que foron cerca de 90 minutos, máis ou menos, porque, claro, era un corazón perfecto. E que no caso de Juan, no caso de Tomé, saiu ben. Hai as veces que non sae ben. Ti coñeciche unha persoa que estaba tamén agardando no hospital e no seu caso non saiu ben. Hoxe celebramos o Día Nacional do Trasplante. Perdoa, Sali, pero é importante que veña Tomé a contar a súa experiencia aquí, que ademais agora fai deporte coa asociación de Tradi, porque hai moitísima xente, todos os que estamos aquí podémoslo facer unha vez que non vivimos, os nosos órganos realmente non nos poden axudar, pero podenlle dar unha segunda vida a este home que se chama Juan, que ten exactamente os meus anos e que dende aí 13 ten unha segunda oportunidade, e non ser pola túa nai que che obligou a ir ao médico e pola unidade de trasplantes moi boas que temos en Galicia, en concreto na Coruña tamén, pois non sería posible ter esta conversa hoxe contigo. Moitísimas grazas por vir hoxe. A vos, gracias a vos.